na urxencia. A ver, Ricardo, pregunta. Bueno, só teñas preguntas do Ricardo, vale? Ah, perdón, as miñas están dentro 28 de xullo. Pois non vas pasar, non? No, vamos a ver, o que te está dicindo é que as que se formularon para o anterior pleno teñen que estar neste. E no pleno anterior tampouco poden... Pero non, a mí non vas pasar, de verdade. No, pero digo... As do pleno anterior, eu non as pude plantear así, o secretario tiña que marchar. Xa, pero non vas pasar, de verdade. Non, tenas xa do pleno anterior. Do pleno do 28 Sí, e estas tamén, non, Nacho? Estas tamén as tes. Paso por escrito mañá ou, bueno, contesto no pleno, vale? Digo, pero como decías solo... Teño as do Ricardo que máis diu no, sabes, no... Non fai falta que resposta. No, paso. A ver, Ricardo, eu teño as túas. Sí, no, os que tiña de xullo, de que en xullo non poden facelas, que tuvo que marchar Nacho para a sesión, por iso. Empezar a Sofía, supoño. Non sei, No, pero eu as vosas non as teño, non? No, claro, a ver... Pero para contestadas, digo, non sei si... Pero non fai falta, eu fago as preguntas que son de si ou non. Ah, vale. Vale, non pasa nada. Ben, entón, en que quedamos? Eu xa non sei, en que quedamos? As anteriores, sí, ou... Porque hai algunhas... Pregunta, que eu que sei, eu aquí teño algunhas do pleno anterior, pero... Del pleno anterior, as que se estudiaron los... A ver, mira así por riba. A ver, as preguntas que se responderon nos dous últimos plenos xa están nas actas, coas propias respostas. É certo que cando tiven que ir a poner a vaciña, Adolfo había quedado en adelantar as preguntas para que se responderan. Non, quedouse en suspenso e quedouse que faría no vindeiro pleno. Eu creo que as contestaron, non pero é que non as din feito, alcalde. As del, eu presenteichas para respostar no seguinte. Veña, acabamos antes, sí. Bueno, rápido. Solicitamos que se limpe, se faga o mantemento periódico da Ponte de Veiga, dado a situación que este... Perdón. Está rojo, vermello. Achégate, igual falas moi longe. A ver. Así, ahora. Toma nota. A Ponte de Veiga solicitamos tamén que se limpe e pinte a Ponte de Toscaña polo seu deterioro e a falta de mantemento. Sofía. Que? Importa que hai un momento baño ese. Toma nota, Diego. Vale. No, este xa as ten, así que... Vale. Esta xa está feita, o Centro de Saúde, o Parque Infantil da Alameda, é urxente que se tomen medidas co escalón que hai ao lado do tobogán e a saída do parking. Por favor, as lousas da fachada do conservatorio siguen caendo e creo que pois é urxente porque, bueno, é perigoso. Seguimos agardando en decembro de 2020 solicitamos o acceso ao informe do responsable do contrato das luces de Nadal, todavía non o temos. Os veciños da Rúa Ourense solicitan que se pinten os pasos de peóns e se sinalicen de alguna forma para... Pero digo, estos rogos xa os liches. Que os rogos non se volven ler. As preguntas en tal caso, senón... Non era por interrumpir, No, pero e se están sin facer? Onde digo rogos non se volven ler se non se cumplen? Se se pide algo e non se cumple ou non se... Claro, os veciños siguen pedindo o mismo. É que non sei onde di que non se pode. Ler os rogos de novo. Son os rogos do pleno anterior. Claro. A ver, os rogos son sempre os mesmos. Se non se arranxan... Sofía, dale. É que non sei que nos estamos liando. Sí, claro, porque... Isto é un pleno, estos son rogos e preguntas. A oposición pregunta e o goberno se quere contesta. Non sei que nos estamos liando. Porque estamos lendo os rogos repetidos. Veña, dale. Bueno, os veciños... Que claro, sempre son os mesmos. Os veciños da avenida 25 de Xullo solicitan medidas de maior seguridade para cruzar a Nacional 541, que segue pendente o proxecto de fomento, non sei se está, se non está, se ven, se non ven, e pola perigosidade para mellorar a seguridade. As árbores da Baixada Flores, non sei se xa están... Bueno, os que estaban afectados pola reixa, se xa os arranxaron ou non. Sabemos os camiños... Xa contestaron, non?
As árboles creo que xa contestara. Dixéchesme que era Que quedaran difícil. engullidas pola tala que non se dá quitado. Sí, esas preguntas sí. Ah, quizá non se vai a quitar. No, dixeches que era difícil, eu entendín que era difícil. Bueno, a recollida do lixo, non sei o que lle contan a Diputación e a Diputación a vostedes, pero, e sobre todo, os colectores de reciclaxe e demais, cal é a periodicidade, e aumentala, porque están sempre desbordados. Bueno, pois estos xa eran os que estaban. A ver, ben, antes cando falei deso, os horarios de todas as actividades, horas de clubes e demais do pabellón, porque presentamos por escrito o 6 de febreiro de 2020 e todavía estamos agardando, e máis que nada porque non los piden os clubs. Ben, na estrada de Astureses, entre a ponte e os últimos edificios, as árbores todas do balneario xunto coas que están pola beira rúa están tan baixas que xa é imposible pasar sin que che pete na cabeza, e a maiores nesa zona non hai ningunha iluminación, entón é un tramo que está totalmente ás escuras. Sería interesante tanto na ponte, porque tamén hai un montón de farolas fundidas, como ese tramo podalo, pero podalo de xeito que permita a visibilidade e unha boa iluminación, porque toda a zona do balneario é unha zona bastante oscura, non é totalmente oscura. A da fachada do conservatorio, na Rúa dos Carboeiros hai unha fochanca importante que antes estaba tapada cun metal, agora quitárono, a veces caen os plásticos que ten ao redor e meter ali a roda dun coche creo que é bastante perigoso. Gustaríanos ter acceso ao proxecto das obras que se están facendo do Paseo do Río Arenteiro e o parque que se vai a facer ali, porque sería interesante que aparte de un parque infantil, un parque para maiores, e que non se deixe conforme está a parte de arriba del todo. Entón, bueno, si podemos ter acceso ao proxecto que van a desenvolver, sería de agradecer. Que gustaríanos tamén ter acceso ao informe da persoa que supervisou o contrato da piscina, porque estaba, durante todo o verán, chea de area. A piscina municipal estaba chea de area. Entón, bueno, alguén dixo que era problema dos filtros, entón, ou estuvo todo o verán a piscina sin cumplir co tal, ou non sei, eu sei que estaba chea de area, o motivo polo cal, entón, bueno, sería importante que se supervisara o contrato, non sei quen era o responsable, quen tiña, porque por moito que se externalicen os servicios, débense facer un seguimento, obviamente. E, bueno, o parque, con respecto ao parque municipal, o que é a marxe dereita do río, eu penso que hai que desbrozala, porque que xa non se pasa todo tramo, porque aparte deben andar estes días. É un tramo moi estreito e entón, bueno, é bastante dificultoso. Claro que andan estes días, se non me equivoco. É bastante dificultoso. A residencia do tempo libre, todo que a escalinata, bueno, aquelo está a monte. Non sei se a Xunta, o Concello... O Concello pasa o trato, xa lle botamos unha mão. Claro, pero mellor máis que botarlle unha mão é botarlle un tirón de orellas. Non, xa lle botamos, pero teñen problemas de... Sabes? Bueno, tamén foi un pouco COVID o personal. Porque aquelo está como un pouco... Bueno, en fin. Entón... E por último, sabemos algo do expediente da retirada da medalla de ouro a Franco? Nada, vale, pois por hoxe nada máis, gracias. Vale, vou moi agudo, moi rápido. Cando se van a arranxar os baches do Freixo de Partovia? Son preguntas que levan tempo. Vale. Cando se vai asfaltar o camiño que vostede mesmo alcalde se comprometeu en Souto de Piteira?
Cando se vai a resolver o problema de saneamento que ten unha familia en Bagarelas que incluso urxiu a valedora do pobo a ese tema. Levan moito tempo agardando. Vamos a ver, que xa pon eliminando as máis. Cando se vai retirar o poste da esquina de Curros Enríquez con Marcelino Parrondo? Estamos en contacto co propietario e estamos dándolle un golpe a ver si hubiera suerte. Co propietario, pero que non retira ao final? Que non ten que retirar? Estamos con Fenosa, el chamado tamén un escrito, bueno, digo que ainda foi unha reunión fai 2 semanas con ele. Co propietario? Sí. Reuniuse co propietario fai 2 semanas, vale. Cando imos ter algunha novidade con respecto á Casa da Xuventude? Que se iba a facer un estudo técnico por parte do arquitecto, non supemos nada máis. Cando se vai dar continuidade ás obras donde ia haber unha rotonda entre Alexandre Bóveda e Aquilino Sánchez? Cando se vai poñer en marcha as cámaras de seguridade para o tráfico da Alameda? Cando nos van facilitar os estatutos da Fundación do Asilo, da que o Concello do Carbeíño forma parte, no que están pasando moitas cousas e non temos ningunha información? Cando se vai reunir o alcalde cos veciños da Rúa Arrega, como se acordou en pleno? Porque non é que non se reunira cos da Estrada de Ribadavia, que nin con este nin cos outros. É verdade que se van gastar 18.000 euros máis para instalar aparellos de calistenia outra vez? A maiores dos 9.000 que xa se gastaran naqueles ferros? 18.000 máis. Cando vai sair o bono comercio que vostedes anunciaron que ia salir en abril e en setembro? E ainda non saiu. Cando lle den as tarxetas, se digo xa teñen todo, Pero as tarxetas xa estiñan que van a empregar as mesmas. Van a empregar as mesmas tarxetas, non? Vale, non sei, que hubo un problema técnico, quero dicir, desde o punto de vista económico está resolto. Vale, ben. O sea, que ahora mismo é problema do CCA, basicamente. No, é problema da banca. Da banca, vale, da banca. Pero quero dicir que este é no Concello. Vale, perfecto. Cando se van devolver as taxas das escolas deportivas cobradas indebidamente o ano da pandemia? Está previsto arranxar as fochancas da Rúa Testeiro, porque non están ningún dos proxectos de asfaltado que se meteron. Nominalmente non está en ningún a Rúa Testeiro. Vaise meter? Está metido no lote 1. Meteuse finalmente no lote 1, ao principio non estaba. Estaba, sempre estuvo. Testeiro e San Trocado. As rúas, asfaltado, agua, saneamento... Miraré, eu teño impresos cando saíran os pregos e non estaba, pero vale. Como vostede se comprometeu en pleno, alcalde, antes de fin de ano vais a licitar a obra da Rúa Ourense, sí ou non? Penso que sí. Pensa que sí? Vale. O mesmo para a Rúa Saleta? Pois sí. Tamén? Ben, quedámonos con iso. Nada, quédame 4. Digo, a Saleta arreglamos un problema, quero agradecer aquí públicamente a mão que me botou o concelleiro do PP para resolvelo, que era un problema de propiedade, vale, que era o que nos estaba impedindo o censo, foi o que me axudou, e o outro pois xa está na mão da hidrográfica para probar a conexión a parte que lle toca. O outro cal? Cal di o outro? O da Rúa Ourense. O da Rúa Ourense ahora mismo está en mans da hidrográfica. Claro, teñen que aprobar todo, que hai que cruzar o río, bueno, todas... Vale. Ben, remitiuse ás asociacións veciñais unha mensaxe para avisar de que se van poñer en marcha unha liña de axudas e pídeselles que teñan un certificado digital. Sería convinte que alguén dentro do Concello se asesorara para obtelo, decirlle a onde se poden dirixir, porque moitos non o teñen, xa teñen bastantes dificultades, entonces, axilizar as axudas porque estamos a 7 de outubro. Temos moitas queixas da Rúa Fernández Pousa, primeiro porque onde está esa suposta área de reparto, eu entendo, ben sabe que eu non son un experto no urbanismo, que por ali pasa un camiño público, non? Falamos da continuidade de Faustino Santalices, por ali pasa un camiño, é privado, entonces por ali non se pode circular. En teoría non, de feito xa puxeron as pedras, está claro. Claro, por iso preguntaba que xa se pecharan unha vez e agora volveu a aparecer pechado. Fai anos, incluso se salía xa ali ao Casablanca. Sí, eu recordo ir por ali camiñando moitas veces. Creo que fora o Vicente, non? No, pero xa non falo do final, que efectivamente había ese conflito que xa... Pero falo daqui do principio. O mesmo. De feito, podía pechar a finca inteira. Vale. Porque se ten algún problema, un coche ali,
O responsable é o dono da finca. Sí, eso sabémoslo. Pero en calquera caso, bueno, sorpréndeme que non haxa por ali ningún vial público, que sexa todo privado, pero se é así, pois listo. Na mesma rúa Fernández Pousa tamén hai que solucionar un problema de aparcamento porque remata a beira rúa abruptamente contra un edificio que se sae da liña e non hai continuidade, é dicir, nin hai un paso de peóns, nin hai continuidade da beira rúa, e incluso se pintaron ali uns aparcamentos que aínda fan máis difícil a circulación dos peóns. Entonces esa rúa cumpría darlle unha voltiña para facela máis segura. E quedame dúas nada máis. Modificouse o nivel dun empregado público deste Concello por decreto da alcaldía? Hombre, decretos así non, vostede, eu teño que verlo, pero... No, pero digo, será algo... Non sei. Mirarei, Nunca sabe ben vostede que nunca... É a pregunta, claro, por eso, pero, bueno. Xa por último... Sabes algo de eso, Nacho? Pero un nivel non pode ser un trienio, Non, os trienios non. Eu vi unha modificación do nivel que non sei a que obedece, teño que verlo ben. Por eso pregunto, se había unha explicación xa... Non, nin idea, Si ese de concello trienios, si pode ser. Non, os trienios sí, xa sei, pero non, eso... Distingo. Me suena a mí, pero cuando se... no sé si fue este presupuesto que en el cuadro personal había uno con un error. Pero non sei se será eso. Xa falaremos, por si acaso. Tampouco vamos dar nomes aquí, nin vamos ver cales son as circunstancias. E vémolo. E nada, por último, cando van sair as axudas para os libros de texto? Que xa estamos tamén a 7 de outubro. Xa vai cumprindo. Ricardo. Sí. Bueno, as preguntas que formulamos antes deste pleno para que foran contestadas nil, a primeira era que aprobarase facer un estudo dos pasos de peóns que existen no Concello co fin de determinar posibles melloras en seguridade e accesibilidade. Fíxose algo? Sí, da Consellería de Tráfico levouse a cabo a pintura da maior parte dos pasos de peóns, no que ainda aí falta unha fase. Puxeronse bandas reductoras, tamén falta por chegar unha partida. Pero fíxose un estudio? Fíxose un estudio? Fixeronse obras? O sea, fixeronse, o que me están dicindo son obras. A pregunta é se fixo un estudio. Para facer estas obras, evidentemente, o cabo da policía é o que marca as... Pero digo, de todos os pasos de peóns, como habíamos falado, non? Parece que sí, é dicir, date conta que se pintaron moitos, pero ainda faltan. Eu non sei, só pero faltan moitos, digo. Pero a última fase de obras ou de estudio? Quero dicir, o que habíamos acordado era mirar todos os pasos de peatóns para mirar o que se facía con todos. A todos. O estudio xa o fixo, estudio dentro do que non os estudios non. No, por eso decía. Mira, estamos observando que as luces na Plaza do Migrante, as luces da pista de baloncesto, apáganse non chegan a encenderse. Desde fai xa como casi un mes. Esta noite creo que se encenderon. No. Onte pola noite non estaban encendidas. O eléctrico, efectivamente, estaban cortadas polo tema do COVID, que había botellón, acordado. E entonces, bueno, pues hai que ter cuidado con esa cousa porque eso... No, está, vamos a ver, si non o encendemos... E ainda fomentan máis o botellón. Si, que apagas as luces. Non fomenta, non, en aquel momento non. Pero, de todos modos, creo que me mandou unha foto con ela funcionando, Anoche non. A menos que fuera a partir de la... Debe ser este. Bueno, despois enseño. No. Por eso decía que estaba funcionando. Si está funcionando, pues eso que avanzamos. Ademais, si volve a ocurrir unha circunstancia dese tipo, pues poñedelle un cordón ou calquer cousa, porque senón a xente pode ir para baixo, está todo iluminado, menos aquelo, e aquelo é unha situación de risco. Non é solución. A terceira era cales son as datas previstas para as obras de apertura da Rúa Costa Rica e de reparación da Avenida Castelao. A Costa Rica adxudicouse a aviso, a empresa, de segunda instancia. Pero digo prazos para a execución da obra. Conteche un pouco, digo, para que vexas se non xa tiña que estar en fase, prácticamente. Esa colleu unha empresa que non diu xustificado a vale, tuvo problemas no banco, co cal colleu na segunda, que é este viso. Está completando os trámites necesarios para abrir o centro de obra, depositar os avales e comenzar os traballos. E en canto a Castelao, a empresa que vai facer a Castelao xa está traballando aquí, está traballando en modelos, na barreira, soltando todo aquelo, despois irá a pasar do parque e a continuación xa irá a Castelao. Cando, non se pode dicir, depende según como vayan as outras obras. Bueno,
como está a tramitación do desenrolo da área de reparto de correos de Fernández Pousa, se contrataron xa os proxectos, se falou cos veciños e explicouselle que é o que se pretendía facer. Contrataron os traballos, a equipa redactora quedou pa semana en entregalo, unha vez que non lo entregue botaremos un ollo e falaremos cos veciños, pero prefiero tamén velo antes con voscos se vedes algunha aportación. Bueno, todos os días vemos que se siguen a colocar panfletos nos parabrisos dos coches, nas farolas, etc. Isto está prohibido pola ordenanza de publicidade que aprobamos o ano pasado. Queremos saber que medidas se están a tomar para aplicar esta ordenanza. Bueno, nos coches é máis difícil. Nas farolas e nas paredes xa houve empresas anunciadoras as que se mandou retirar a publicidade, retiraron-na e non se multaron, pero... Non se trata tampouco se multe, pero digo, nos parabrisos dos coches é o mismo, poder dirixir a empresa anunciadora. Non, pero é máis complicado, quer dicir, se ven ao tipo repartindo, dalle un toque e tal, pero xa digo. Son cousas que hai que ir... Para algo facemos as ordenanzas. Desde o ano de 2016 vense anunciando que se iba a facer un estudio sobre os vados ilegales no Carballiño. Chegou a facerse algo? Está feito, sí. Está feito un estudio desde o punto de vista económico por recaudación, donde se fotografiaron todos os vados e a policía, o jefe da policía, o encargado dos vados, que é Paco Ortega, e 2 auxiliares, xa están preparando para empezar a anular os que son malos, vamos, aí... De que data é ese estudio? De que data é o estudio? É actual, é de ahora, sí. Pero, o sea, van a empezar a retirarse aqueles que non son os do Concello, vamos, os que non levan o troquel. Hai 3 tipoloxías. Os que pasan de todo e poñen pola súa cara. Hai os que teñen o vello e pagan igual, pero non o veñen recoller. Sí. E hai o que paga... Algún bravo que paga e ten o vado, sí. É verdade que hai moitos malos, Non, é unha barbaridade. Digo, bueno, isto, xa digo, isto foi no 2016, estamos no 21. Cando se prevé que remate a instalación das luces LED no rural? Acaba de empezar, empezaron pola parroquia de Soane, e a verdad, home, teño 6 meses no 6 meses do contrato, vale. Eles, eu creo que en 3 meses deberían rematar, vamos, pero non... Teño 6 meses no contrato, vale. Bueno, hai pouco tempo que se fixeron obras nunha das 2 pistas de tenis que hai na beira do pabellón. Vais a arranxar tamén a outra? Hombre, sí, habrá que arranxala porque... Bueno, dinos os usuarios que hai moitos defectos de nivelado. De feito, non nos 2 campos, nas 2 partes dun campo, senón solamente nun, que polo visto apuraron máis, formanse charcos continuos. Dígomelo para que... Falade coa empresa e, sobre todo, se van a arranxar a outra, pois que arranxen esta, porque están formando charcos continuamente. Decíame que se había 3 charcos, ahora hai 15. Non sei se a conselleira é consciente. Comentaron, sí. No, digo, observáchelo tamén ti que isto é así. Digo porque... Onte non creo que non choveu. No, pero digo que neste tema hai prazos coas empresas que fan as obras. Espérate. Bueno, preguntas que non che pasei antes e que che facemos no pleno para que contestes agora ou no seguinte pleno. Son fáciles, Obradoiro municipal. Preguntar se xa están as bases redactadas. E se non, cando se van redactar? Están redactadas? E publicadas. Publicadas? De cando? Pois eu creo que de onte ou... De onte, vale. Dixo Mónica que lle dixeran que as publicaban onte. Que as publicaban onte, de acordo. Ben. Por que non solicitastes axudas á Xunta de Galicia para o tema dos coches da Policía Local híbridos ou eléctricos? Vale. Non hai máis. Non hai máis. Teño que preguntar, digo. Vale. Teño que preguntar. Bien. Rogamos. Sei que pedimos un coche eléctrico e denegáronos a subvención, pero non sei se era para a policía.
No, esta é unha liña que acabou, eu penso que no mes de agosto acababa o prazo para solicitalos. Igual foi esa que nos denegaron. O Concello de Carballiño non, esa está sin solicitar. Por eso digo que nos denegaron. Está sin solicitar. Vale. Rogamos que a Brigada de Medio Ambiente faga unha revisión xeral, xa que hai varios puntos do municipio en que hai árbores que cobren totalmente as farolas, que fan que non valgan para nada as farolas. Pedimos tamén que se proceda ao mantemento das instalacións do auditorio Manuel María. E sobre todo que cando haxa unha empresa ou un colectivo que faga unha actividade ali, se supervise antes de que empecen e cando acaben. Isto creo que vos lo levan pedindo as asociacións bastante tempo. Digo, perdón? Eu xa sei polo que dis, pero se fixo. Que cada vez que entra cando se marchan dali hai unha persona que dice, bueno, pues isto queda ben, non deixedes isto así, non deixedes isto desta maneira, estáse facendo. Cando se marcha vai o día seguinte. Claro, o día seguinte vamos buscar. Xa, un domingo ás 2 da mañá non podes mandar a Home, sí. Bueno. Rogamos tamén que se redacte o regulamento de espacios deportivos e culturais, que foi aprobado aquí no pleno, que se iba a facer un regulamento, e a verdade é que non volvimos a saber nada máis do tema, non? E por último non, hai unha flecha de sinalización na calle Calvo Sotelo, xusto cando chega ao Capri no carril direito, que está marcando, sei que é da Xunta, un dos tramos que falábamos, que está marcando de frente e a dereita hacia Ribadavia, pero claro, a flecha de frente está marcando para a calle principal. Non sei se eso se podería correxir para que indicara hacia centro de Carballiño en Buenos Aires. Está claro que un veciño de Carballiño aí non se vai a equivocar, pero alguén de fora podelle causar con máis complicación. Por último, creo que a situación COVID, bueno, pues se está nun estado ou se había 0 casos no Carballiño, penso que teríamos que recuperar xa o público no salón de plenos, non? Espero que para o próximo se poda facer con todas as... Claro, o protocolo ahora sería volver todos os concelleiros aquí con mascarilla e xa volver a recuperar isto un pouco, non? Sí, non sei se hai distancia. A distancia... No, pero quero dicir, hai que miralo de forma gradual, porque, por exemplo, agora cos que estamos facendo bo día, tendo ventilación, se chegou a poñer casi en roxo ou tuvamos que abrir todo. Sí, bueno, pero ese é un aparato medidor de CO2, tampouco significa que... Pero a lei así o di. No, ahora non. Hai que ver ben a lei. Si estamos protocolados aquí. Por último, e antes de que... Último. A ver, espera que faça señora concelleira do Bloque, sántese usted. O local, 2 anos e medio, non me fagas así, non. Dígolle, ou ti ou il, pero o local, levamos 2 anos e medio, xa o pedín de broma, xa o pedín en serio, xa dixen dunha maneira, xa dixen de outra, xa da igual. Pero iso, cara.